Viña de moi longas terras, viña da gran Normandía. Un soldado moi valente ia comendo a sandía. Que acontece despois? Tamén aquí a de 1, 2 e 3. Non deixou o asubío de tan contento que estaba. Era un home moi alegre e as cousas moito pensaba. Seguimos? De camiño hacia ía, se a potaxe acababa, se a xiña se vestía, mais a xiña se calzaba. Moi ben cantado. Que acontece despois? Vamos ver. Vai, seguinte. 1, 2, 3. Ouciño traía de ouro, unha empuñadura de prata, viña no coche voador na súa boa Anastasia. Ía onde a Celina, que era boa amiga, facía pan que cobraba a fame pra toda a vida. Bravo, salís moi ben. Como sigue? Como sigue? Por aquí. A ver, espera, vamos a ir por aí. Vamos a ver como é. Estás aí, Eugenia? Así. 1, 2, 3. Encontrarse coa morte mentras ela camiñaba, ofrecerle a sandía mentres coña falaba. E agora fala. Vai. Boas tardes, doña Morte, é vostede unha pesada. Eu son che punto de vista, non che vexo a estrada. Perfecto, xa se encontrou coa morte. Que acontece despois? Descubriremos no seguinte episodio. Onde está? Aí. Aí. Perfecto, vamos lá. Preparadas, preparados? 1, 2, 3. Como me andas, meu soldado? Como che vai indo o día? Vaime ver, gracias a Dios, mellor do que eu merecía. A mi marcho meu franquiño, hoy se me da miña vida. Quería explorar o mundo, comezo por Algeciras. Que dramón. Seguinte, que acontece despois? Entón, escoitamos a de 3. 1, 2, 3. Indo pola medianoite, ergue vos ollos pra arriba, e viu ali un helicóptero do Francisco Franco en riba. Pero baixa... Vai, ledes todas. 1, 2, 3. Pero baixame de aí, dixo a morte sorprendida, espetou o helicóptero para darlle a despedida. A ver, niña, final. Escoitamos o final. Vamos a probar. Antes de cantar forte, para que se entere ata a dos. 1. Chegan a C. ¿Sí? 1, 2, 3. Abre as portas, porteiro, abre as portas, o vía, si non abres esta porta, vamos todos pra Masía. Final. Xa marcharon pra Masía, xa que as portas non abren, o soldado